un saúdo ás mariscadoras e mariscadoras da agrupación de mariqueo a pé de Combarro que está nos sala, e queríamos centrar nesta actividade a nosa pregunta, porque desde logo este é unha actividade que desde que chegou o goberno do Partido Popular a Xunta esmorece no país. O ano, o ano pasado, por datos da Xunta, o ingreso medio neto dos mariscadores e mariscadoras deste país foi de 365 €, o cual está por debaixo do limiar da pobreza. E máis, desde 2009 pasamos de 4.281 permisos a 3.900 no ano pasado. Por lo tanto, estamos nunha situación onde o mar, que históricamente foi un elemento de xeración de emprego, é agora un problema, non só porque non xera emprego, sino que o que xera de pouca calidade e con moi poucos ingresos. Son moitos os problemas que asolan este sector, dende o peche dos bancos por toxina, dende a contaminación, a competencia desleal de producto foráneo que é vendido como galego, os baixos precios de venda. Temos que recordar que en xaneiro, nas rías de Arousa, por exemplo, se pagaba a mesa fina apenas a 1,8 € no mellor dos casos. E, polo tanto, estamos falando dunha política da Xunta que está expulsando a nosa xente do mar. E nos o que preguntamos é que vai a facer vostedes para solucionar este tema, sobre todo porque é tremendamente lamentable que desde os gobernos da Xunta non se teña unificado unha política da Unión Europea que adica tan só o 20% das axudas destinadas ao sector do mar a pesca artesanal e ao marisqueo. Que van a facer vostedes con dificultades que teñen as nosas mariscadoras para acceder ás prestacións de desemprego cando non hai actividade? Temos que conhecer, por exemplo, que pasa na ría de Pontevedra, onde teñen que estar meses esperando para que lle sea concedida a prestación de desemprego e, en moitos casos, ni siquiera saben se esta vai a ser concedida. Que vai a pasar con a necesidade de modificar a normativa ante esta situación de apenas 300 € de ingreso para a renovación do permiso, para que, xa que, como vostede ben sabe, debe ser a actividade principal para poder renovarlo, e, en todos os casos, moitas familias con 365 € non poden ter esta como actividade principal. En definitiva, de que estamos a falar? De dignificar o sector e de profesionalizar o sector. Non podemos continuar con un sector considerado como unha aportación á familia, sino que ten que ser un sector digno e que teña, por lo tanto, un salario digno. E un salario digno non pode estar ni por debaixo do salario mínimo, ni sobre todo por debaixo de limiar a pobreza. Pero que hai detrás de todo isto? Pues seguramente que ese é un sector mayoritariamente de mulleres. E por iso, como en todo, son as mulleres as que peores salarios teñen. 85% dos mariscadores deste país son mulleres. E en moitos casos, máis de 81% maiores de 45 anos. Esta é unha realidade. Vos dicen, tomen decisións para esta situación nin tan siquiera escoitan demandas históricas como o recoñecemento de enfermedades profesionais nun sector tremendamente complicado e que vostedes miran para outro lado porque, en definitiva, o que queren vostedes é poñer na bandeja das multinacionais a nosas rías para a grande agricultura industrial e que a xente abandone o mar porque non lle dá para vivir.